o motor impulsor de que se estivesen facendo os estudos que agora se están facendo, vamos. E encanando co que se dixo antes, de que sí é verdad que ten unha gran importancia os axentes climáticos no Areoso, pero tamén ten moita importancia a man do home. Por unha sencilla razón, no momento en que se empeza a facer estudos dentro do Areoso, xa estaba restringido o acceso de moitas embarcacións no illote. Embarcacións, refírome a embarcacións do sector mexilloeiro, que iban ás praias ali, e embarcacións tipo grandes catamaráns. Non me refiro ao sector xa o sector laboral, do marisqueo a flote, sino grandes embarcacións que cas hélices sí que iban movendo e arrastrando a area cara abaixo das dunas. E a xente sí que utilizaba as dunas como recreación. Eu recordo cando era pequena ir á praia dali e tirarme polas dunas. E iso vai baixando toda a area. E no momento en que se empezan a estudar, que foi a partir de 2013, a restricción xa era maior. Non queremos limitar o acceso, porque iso sería para disfrute de todo o mundo, pero sí restringir o seu aforo. E, sobre todo, as grandes embarcacións. Iso era o que quería deixar máis ben claro. E cando fan os estudos ali, suele ser en temporada moi baixa, porque no verán sí que acumula máis xente. Entonces, aí sí que se nota a xente que vai ali e que sí que deteriora todo o entorno. Bueno, por outro lado, quería decir, con referencia de que a Illa de Arousa foi o motor impulsor, porque foi quen puxo en coñecemento, gracias á cidadanía, de que se estaba deteriorando moito o que é o illote, tanto a nivel cultural como natural. Entón, a partir de aí, tamén gracias á colaboración da Cofradía de Pescadores e da Asociación Pandulleiros, se foi facendo diferentes investigacións. E todos implicados foronse facendo, estáse a facer de que non desapareza o illote, que retrasar ese proceso, basicamente. Bueno, tamén teño que decir que a partir do 2013, cando se fai o estudio da Mamo A4, como ben se dixo anteriormente, tamén a nivel natural está dentro do que é o complexo O Grove, polo que conservación da natureza tamén empeza a implicarse neste traballo. De feito, o ano pasado foi cando se instalaron as boias de balizamento para delimitar a entrada de embarcacións, o illote, poñer un canal e que non atracase no que é a beira do illote. Vale, entonces, a illa o que pretende é que se restrinxa, se limite ese acceso ao Areoso, que non vayan todos en marabunta ali, que sí disfruten do que é o entorno, tanto cultural como natural, e si queremos que tamén as administracións públicas se impliquen máis, porque o Concello non ten esas competencias patrimoniais que deberían. Por eso queremos que se implique a administración directamente no illote, pero non que proíba o seu uso e disfrute. Entonces, o que sí queremos tamén que se respete a labor dos mariscadores, evidentemente, porque é unha zona de gran explotación e de extracción de marisco, por lo tanto, non é restringir esa labor por parte deles, pero sí restringir o acceso ao que é o illote, vamos. E nada, basicamente, quería poñer eso en clave, de que si estamos de acordo de que se estude tanto cultural como naturalmente todo o illote, de que se disfrute, de que a xente o vexa antes de que se desapareza por completo e que este regulado.
Vale. Nada, quería máis que nada decir eso, de que se protexa, de que se impliquen todos os entes, de que o respeten e, sobre todo, sensibilizar a poboación xeral para cando acceda a ese illote. Sen máis, non teño máis que decir por esta parte. Voulle dar paso, que seguro que saben máis en tratos de arqueoloxía ao membro da Asociación Pandulleiros. Bueno, pois moitísimas gracias, Rosa. Pablo Iglesias, que é un nome que está moi de moda últimamente, vamos a dar a palabra. Apuntar solamente que eu son primeiro que o outro, o sea que cuidadiño. Boas tardes, moitas grazas ao Consello por esta invitación e nada, decir que Pandulleiros é unha asociación sin ánimo de lucro, donde forman parte dela veciños da Arousa, veciños da Illa da Arousa, concretamente, pa vos Illa da Arousa, pa nós a Arousa, a excepción é de Carlos Collazo, un pandulleiro que é de Juan Carlos e de Rianxo, pero é como se fora da Arousa, non? É igual, adotámoslo. E decir que Pandulleiros naceu primeiro para poñer en valor o noso patrimonio material e inmaterial, non? Ese foi o camiño de ruta que nos marcamos hai anos cando empezamos. A partir de aí, fomos vendo e encontrando situacións que, francamente, deplorables, lamentables, non? Como está o patrimonio material, neste caso o patrimonio arqueológico en todo o litoral galego, é francamente lamentable, non? Ver como outros países, ao cruzar a fronteira, Francia, Inglaterra, etc., todo por aí, como coidan o seu, como poñen en valor ese patrimonio e como viven incluso, non? Dese patrimonio é francamente envidiable, non? E nós, parece que nos dá vergonza que os nosos antepasados sean celtas, normandos, incluso vikingos, non? Parece que nos, non sei, que nos avergoña eso, non? Escoitei hai moitos anos ao presidente desta academia falar nun discurso e dicía que un pobo sin memoria histórica está condenado á mediocridade. Eu penso que os galegos podemos ser de todo, pero mediocres non somos realmente, non? Dito isto, o que demanda Pandulleiros por medio de todas as manifestacións, entre comillas, manifestacións sempre pacíficas, respetuosas co medio ambiente, a última, se a seguistedes no noso blog pandulleiros.com, foi a organizar con barcos tradicionales da Ría da Arousa, Galeóns e Dornas, unha manifestación por fora das bollas, nin desembarcamos no Arioso, con xente, con nadadores, neste caso, que foron a nadar desde a Arousa, simbólicamente collendo o carreiro por onde din os geólogos que estaba unido o Areoso ca Arousa, non? Foi algo de tan beleza e algo tan increíble que a mí agora pónseme a carne de galiña cando o penso, non? Ali xente de rapaciños de 14, 15 anos nadando, chegando a bordo cansados, despois do manifesto chorando, non? Porque claro, vos non sodes da Arousa, sodes galegos, tendes morriña cando salides, pero a xente que somos da Arousa temos un apego e un sentimento moi por encima do normal. Para que o entendades, non paramos de loitar hasta que conseguimos o noso propio concello. E non era porque tuéramos nada en contra da xente de Vilanova, simplemente era por a nosa seña de identidade, que somos arousáns, somos da Arousa. Eu anduve 30 anos polo mundo adiante e cando a xente me decía ti de onde eres? Os compañeros galegos como a mí, eu son da Arousa, de Vilanova, non da Arousa. Sin embargo, alguén encontraba de Vilagarcía e de Bamio, non, eu son de Vilagarcía, pero non era de Bamio, si son vivo, pero son de Vilagarcía, que se identificaban, nós non. Por lo tanto, quero dicir con isto que esas señas de identidade do noso son moi marcadas na Arousa, concretamente, non? Escoitei aquí varias cuestións, cando incluso hoxe salía no medio de comunicación un artigo de que falaba
de que, bueno, de que as distintas administracións, parece ser que o ruído que fixo Pandulleiros, Concello e as demás entidades do povo surge efecto e parece que as administracións van a involucrarse e a dar traballo a eses magníficos profesionales que temos no noso país, non? Como son os nosos arqueólogos, geólogos e eses profesionales do CSIC que fan ese traballo tan encomiable e a veces tan pouco recoñecido, non? Parece ser que van a dar un paso máis e que se vai a estudiar máis o Areoso, etc. E falaba no artigo de que todo o que se atopara que iba a ir para o Museo de Pontevedra. Eu penso que iso é un error. Estaban falando de que como podemos conectar a xente dos povos, neste caso os entes locales, para que defendan o patrimonio. É dicir, nun país como o noso, pobre, porque somos pobres, ricos para outras cousas que, non vou a falar de política, aunque parece que son un revolucionario, e na miña, o meu nome xa é unha revolución en sí, non? Pero, claro, non podo evitar falar do que eu realmente sinto. E se alguén se sinte molesto na sala, porque outra ideoloxía non é un ataque personal contra ninguén, é do que debe realmente ser. É dicir, que habrá cousa máis formidable que veña un catalán, un francés ou alguén de outro lado e que che pregunte, e ti quen eres? Pois eu son de Carmiña tal, ou de Antonio Cajanorte, ou do señor Colón, ou tal, pero os antepasados de onde veñen? É que os leve ao Areoso, que os leve ás ruínas catalogadas e estudiadas da necrópolis do Bufos, que os leve aos Tarais, onde hai unha salazón de tempos inmemoriales, cousas únicas na Arousa. Por tanto, se na Arousa se fai un museo, porque penso que o merece, polos xacementos que hai a Rede Arousa, entendo perfectamente que nun país con pouco ou escasos recursos económicos como nós, que non se pode ir facendo museos en cada aldea. É verdade, unha porque tampouco ten moito xeito. Non somos o clero que ten a súa parroquia, que a súa virgen de non sei que para adorar. É outra cousa. Pero a Arousa, aproveitando a súa idiosincrasia e aproveitando os medios que temos, o Concello está aí para que está ansioso de que lle den competencias e, sobre todo, de que conten con el. O sea, é increíble que as agrupacións locais, neste caso os concellos, non teñan medios. É dicir, a hora de decidir de protexer o Areoso é de coña. Vamos a poñer unha arbolla xuntos coa confradía a 50 metros da orilla mar. Eso é protexer o Areoso. Esa é unha carallada. Por tanto, quen se ten que involucrar? As administracións, patrimonio, cultura, medio ambiente, etc. Son realmente quen se teñen que involucrar. Se ti non tes medios, pois, non sei, habrá que artellar de algunha outra forma leyes para agilizar isto. As administracións estar vigilantes para que non se construyan ou fagan desmanes, pero as administracións locales que queiran poñer en valor o seu patrimonio e utilizar o seu intelecto, que para eso os elige o povo, para que utilicen o intelecto, non para que busquen votos para gobernar partidariamente, non, senón para que nos gobernen e xestionen o noso, neste caso, o patrimonio noso. Por tanto, é algo moi sinxelo que pide Pandulleiros. Pandulleiros pide que se legisle en ese sentido e depois buscar fórmulas, non sei, créditos que a universidade, empresas que estean a favor ou que estean pola labor de facer estudios. Nós estamos a xente da Arousa disposta a darlle alojamento gratuito mentre se estudien ali, cousas dese tipo, non? Eu o que pido, eu digo públicamente, é que nada de Museo de Pontevedra. A Arousa ten ente suficiente e ten historia suficiente como para ter o seu propio museo. E, ademais, que ten a Arousa? Playas. A Arousa que ten? Playas. Temos un plantexamento urbanístico moi ben por un goberno que estuvo gobernando todos eses anos aí, non me doi prendas, que eu non sea partidario, o sea, votante do PSOE, non me doi prendas en recoñecer que o PSOE fixo un plantexamento urbanístico genial, e evitouse que ter outro Sanxenxo na ría da Arousa. Está moi ben, pero é o que temos, os nosos fillos para onde van? Para o mundo mundial. Aquí acabamos de contar un da Arousa que vive en Santiago. Estou seguro que estaría encantado de vir na Arousa. Se houbera traballo, se houbera demandas. Bueno, pois o patrimonio, que é un pouco que hai que cambiar o chip, que hai por aí adiante, o patrimonio hai que vivir dele.
O patrimonio non son 4 pedras que hai ali, como digo outro que foi a visitar Italia, non, allí estaba todo destruído, estaba todo en ruínas. Sí, pero hai que vivir desas ruínas, como fan, dixen antes, os franceses, ingleses, os noruegos, toda esta xente, non? E nós, que ainda con máis motivo, que ainda probablemente ainda temos máis historia que esa xente, temos que ter o orgullo, se que sale agora tanto na televisión, de ser galegos e de defender o noso. Ese é o que defende Pandulleiro. E todas esas loitas son loitas que están invocadas a eso, a potenciación do ser humano como eso, como ser humano. Non moito máis alá da política, eu digo sempre, é verdade que eu estuve en política uns anos e salín bastante queimado porque ese tema partidista, logo os partidos políticos utilizan como un clines, cando lle fai falta tirante a basura, pero eu penso que todo está moito máis alá da política, o patrimonio é de todos nós, non importa o color político, non? Por lo tanto, sabemos o que hai na Arousa, vemos o que hai na Arousa, simplemente buscar ferramentas e facilitar a concellos, neste caso, como da Arousa, que está pola labor. A outros concellos, facer o que fixamos toda a vida, a mama en terra. Por qué? Porque veo un arqueólogo de Santiago e dixo, o mellor que facedes facer para conservar isto é enterralo, que non se sepa dele. Iso foi o que pasou, o ano 74, cando un compañeiro pandullero meseu descubrimos o Arousa a primeira mamo, o primeiro resto, e le chamamos a unha persona que conocíamos de Santiago, por medio doutro, unha persona que xa afinou, que se chama Manolo Loco, que estaba estudiando, ti conócelo, Arturo, pois veu ali ese arqueólogo, mirou o que había e dixo, mi madre, que debe de haber aquí debaixo? Impresionante. Pero vamos a decir unha cousa. O mellor que podedes facer para conservar isto é tapalo. É que non se entere ninguén o que hai aquí debaixo. É triste, non? É moi triste. Esas son as solucións, non? Que nos daban daquela. Penso que isto vai moldando, a pesar de que pasaron xa máis de casi 40 anos, 30 e pico de anos, pero penso que as cousas debense de facer de outra maneira. Como dicía antes, artellar leyes, medidas, o que sea, vía concellos e os concellos, pois, cos profesionales, asesorados con eles e traballando con eles, pois, tratar de recuperar ese patrimonio, poñer en valor ese patrimonio, que fará ou que pasará a formar parte dunha oferta cultural e incluso económica. O digo e o volvo a decir, podemos vivir do patrimonio, viven os demais, e logo nós, por que non? Por que non? Por tanto, esa é unha das reivindicaciones de Pandulleiro. Pandulleiros, como decía, é unha asociación, un ente sen ánimo de lucro. Basicamente, o noso traballo agora está enfocado a esa recuperación do patrimonio material e inmaterial, organizando actividades, charlas, etc., contando cos amigos, arqueólogos e profesionales do medio. Pero tamén, todos os fins de semana, pois, polo perímetro da Arousa, concretamente, ou cando nos requieren en outro lado, organizamos batidas. As batidas non están enfocadas a expoliar, senón, como vos sabedes, a informar un pouco a xente de que non solamente está prohibido, senón que está penado, é un delito, excavar. Sobre todo, informamos a xente que cada lajoñada que se peja nun xacemento son probablemente centos de anos de historia que se borran. Non? Por lo tanto, o que hai que facer é alertar aos arqueólogos, ou neste caso a administración, pero nós temos unha vía moito máis rápida que vamos directamente aos arqueólogos e aos profesionales, porque as administración está eso tan burocratizado que ao final vemos que non sirve absolutamente para nada. Temos anécdotas como, por exemplo, no Areoso, nunha desas batidas, os compañeros foron dar unha volta, non? Porque o Areoso é moi grande, relativamente, pero hai xacementos por todos lados, non? Na parte suroeste, onde estaba a turba, agora está o paleosuelo ao descoberto, non? Nese paleosuelo, estábamos falando, alá, creo que foi no mes de abril, ou así unha cousa, maio, abril, lavando, vi uns osos cunha forma que me parecía dun cráneo humano, non? E, bueno, chamamos as autoridades, tal, veu un sargento da Guardia Civil, do mar, non, ali e tal. Bueno, eu fixen todo un pouco
que ao final non serviu para nada, pero eu fixen todo un pouco oficial, porque eu, a parte desta pasión, non? Son o xuez de paz da Arousa, non? E chamín á Guardia Civil, como era pertinente, non son moi partidario dela, pero, bueno, alá os chamamos, alá o ven, era un tipo deste moi simpático, era zamorano, non? E claro, eu tiña a fea costumbre de falar en gallego, este home, pero que conozco, o meu ámbito profesional, e dime, pero xuez, pero isto que é? Isto... E logo aquí, porque eu expliquei de outras veces, non? De que ali había cuncheiros, de que, bueno, de como a xente comía ali, o que comía estaba ali, o que eran osos humanos, non? Porque non que nos contaba Iñaki, Moncho e outros arqueólogos que veñen, nos contan e nos contamos, así como nos contan, non? E di el, coño, pero aquí comíais a la gente, porque se este está aquí... Eu, moi serio, dixenlle, vouche contar unha cousa, Eduardo Chameneda, vouche contar unha cousa. Estes eran de fora, home, non eran da Arousa. O home non entendeu que era eso de fora, non entendeu, eu vou que explicarlle depois parteu o cu de risa, non? Por certo, eses restos están confirmados porque foron entregados ao arqueólogo Manolo Rei, e Manolo Rei nos confirmou de que eran restos humanos, que eran restos dun adulto e dun adolescente, non? Maior, non sei se hai moitos restos humanos desas características en xacementos por aquí arredor, incluso en España, non sendo Atapuerca. Por tanto, estamos falando de algo moi importante, non? Para ir rematando, decirvos que o que pretendemos é eso, que as autoridades se involucren cos seus medios, non fai falta ter grandes medios económicos para recuperar un xacemento, sabémolo polos arqueólogos, home, sí, hai que ter os cartos para pagar aos profesionales, que tamén comen, indudablemente, pero depois artellar esas cousas, poñéndose en contacto con o Concello, pois xente que, bueno, pois que estamos dispostos a, na miña casa, a ter unha persona, a ter dúas, non? E que esa xente, pois, veña a investigar e recuperar, non? E despois que todo se quede previa valoración, catalogación, etcétera, etcétera, que depois se cree un museo na Arousa, xa temos o Museo da Conserva, pois o Museo Arqueológico da Arousa, porque os xacementos que hai na Arousa así o demandan, non? E iso tamén conseguiremos dúas cousas. Primeiro, darlle unha resposta turística, económica e humana ao Concello que así está demandando, e, por outro lado, involucrar aos nosos veciños. É dicir, eu cando vimos dunha manifestación, porque non toda a xente da Arousa vai, cando foi do Prestige, estaba toda a xente da Arousa ali, porque a realidade non era por o Prestige, era porque estaba invadindo a ría, e era no medio de traballo de moita xente, e todo Dios colleu a pala e fomos ali quitar que nos irmãos o chapapote, non? Eso foi así. É a realidade, cando che tocan o bolsillo, mobilízaste. Nesto da arqueología, como son mortos, pois xa están vendo onde están, non? E involucrar a xente costa moito traballo, moitísimo traballo, non? Cando viñas dunha manifa desas do Areoso, xuez, porque claro, eu teño o problema que a mí conoceme todo o mundo. Por eso a Corporación Municipal, en pleno, depois dalle moitas hostias durante moitos anos na política, elixírome durante 16 anos o seu xuiz, non? Porque me queren moito. Pero, sí, está mal dicilo, pero é así. Pero eu tamén os quero moito, que son un pobo, se o conocedes, tendes que entender que é un pobo único, non? Estropeunos un pouco a ponte, pero seguimos sendo únicos, non? E o que estábamos defendendo, neste caso, xa se me foi o fío, de que estaba falando? Do museo. É do museo, sí. De que, efectivamente, cando viñamos dunha manifestación, xente dali da Arousa, non? Que están ali no muelle, non van á manifestación, pero están no muelle. Hostia, que pasa no Areoso? Aqueles barcos. E José dille, estes son os de sempre, son os de pandulleiros que están montando un Cristo. Cando viñamos xuez, pa que carallo tanto follón, a mesi 4 mortos ali. Pero cando lle explicas o significado deso, de que ali efectivamente non foi un campo de batalla, senón que é un enterramento dos nosos antepasados, de que non hai joyas, de que non hai corona, non hai espadas, non hai bens materiales, pero si bens inmateriales do que sí podemos vivir e ter unha oferta máis, pero a maiores é algo que refrenda a nosa historia, a nosa memoria histórica que falábamos antes. Entón, cambia o chip, cambia a cousa.
hostia, pois ten razón, xuez, eu así non vía. Pois telo que ver así, porque iso é un anaco teu, é un anaco de todos nós. Entón, imaginádemos que nós teñádamos o noso propio museo ali. Como a xente, onde está o museo? Sí, porque tal, porque non sei que... Entendedes? Ese é o fundamental para que os entes locales se involucren, darlles algo. Porque se non lle dá nada, para que? Vai para Pontevedra, o de sempre, vai para o de sempre. Entón, tamén para Pontevedra, para aquí. Para que 4 sesudos como a vos este ali falando, pero realmente, que quita... Que quita, Manolo, ti sempre co mismo. Pero quero dicir, non, que ese é o cariz que ten que tomar isto, non? A maneira de recuperar o patrimonio é que os entes, os veciños locales se impliquen. Como se impliquen? Ti tas que dar algo. Vivemos nun mundo materialista. Se ti non das nada a cambio, estás ben jodido, Hai que dar algo. E ti dalle o do seu, o que é deles, non llo quites. Por iso non sei de quen foron esas declaracións que salieron hoxe no medio de comunicación, pero eu considero que, con todo o respeto, con todo o cariño a quen nos dixera, que non debe de ser por aí o camiño, non? Non debe de ir por aí a cuestión. Debe de quedar ali e potenciar eso e conservalo, non? E nada, seguimos loitando polo Arioso. Moitas gracias. Bueno, o primeiro que está claro que hai nomes que imprimen carácter, Hai un nome e a partir de aí está. Bueno, imos iniciar entonces salieron moitísimos temas, imos iniciar entonces un pequeno debate hasta 7, hasta a seguinte mesa redonda. Se alguén ten algunha cuestión que quere plantear. Sí. Eu quería facer unha pregunta. En que ano vos constituíxedes como asociación? Como asociación hai uns 8 anos. A ver, un compañeiro que se chama Benino e eu ganamos no ano 74, me chimpana, o 72, e andábamos á escola, teníamos 11 ou 12 anos, ganamos un premio, algún dos maiores, ao mellor acordádevos, nun programa que había na segunda de arqueología que se chamaba Misión Rescate. A partir de aí, foi onde nós empezamos a recoller o material que estaba na Mallante. Non sei se sabedes o que é a Mallante. A Mallante é a primeira liña ou a última liña de praia. Cando os xacementos están a ras da praia, por efecto e erosión das mareas, o que fan é lavar o xacemento e queda ao descoberto material de todo tipo, non? Nós o que facíamos nunha caixina, collíamolo, metíbamolo para casa, chamábamos ao arqueólogo, a Santiago, onde fora, e viñan a xente e levábano, e estudiábano, etc. De aí que estea posto en valor moitas das cousas do xacemento da Arousa, non? E a partir de aí, pois, maior, menor medida, fomos organizando a partir do ano máis ou menos 90, a partir do ano 90 empezamos a ter as salidas, a tomar conciencia do que realmente estaba pasando co patrimonio. Unha pregunta en relación con que se comentaba na mesa do debate anterior. Credes que os traballos que se están facendo neste momento a partir do vídeo que sacou Manuel Gago no 2011 están tendo repercusión na illa, están tendo repercusión nos veciños e nas actuacións do Concello? Ou para nada, non chegan ali, non... A ver, o vídeo de Manolo, cando eu conocín a Manolo, por medio do Facebook ou algo así, puxo-no a parir. Sí, puxo-no a caldo, non? Depois dunha vez que conocín a Manolo, rectifiquín, non? Rectifiquín porque, claro, conocín a él personalmente e sei que, bueno, moven outros intereses, non? A minha sensación que me daba era un vídeo cun señor que pretendía ser o artista de tal e non sei que, e a min eso sentoume fatal, porque eu, despois continuo Manolo, eu estaba facendo totalmente o contrario. O que ele descubreu, eu estuve toda a vida tapando. Toda a vida estuve tapando, porque eso foi o que nos dixeron. A mellor maneira de protexer o Arioso e os xacementos é tapando, non? E eso sentoume fatal, sentoume moi mal, non? Dito isto, tuvo dúas cousas o vídeo de Manuel. Por un lado, estuvo moi ben, porque dou a conocer o Arioso, a nos facilitou-nos moitísimo a labor,
eu aproveitei, obviamente, xunto con meus compañeiros, o rollo mediático do vídeo para non salir á palestra e empezar a traballar nesa historia. Era unha das cousas que lle dicía que votaba en falta de que ao final do vídeo dixera o que dicimos nós. Hai que conservar e hai que poñer en valor o Arioso. O vídeo está genial, o vídeo é Hollywood, e Hollywood non fan mellor, desde logo que non, está formidable. Non, pero depois tuvo outra vertiente que tuvemos que ir dando charlas casi porta por porta, porque iban veciños calajoña, por Dios. Iban calajoña. De paso que iban a rastrear, algún iba a calajoña. Coño, que habrá ali, que non habrá... Pero está jodido da cabeza, como que ali? E hubo que explicarlle que aquilo era un enterramento funerario, que ali non había máis que pedras, non había nin osos. Eso hubo que explicando, porque a ignorancia da nosa xintiña é tremenda, nós incluídos. A ignorancia sobre o noso patrimonio é tremenda. E además explicarlles que ese é un delito. Xuiz, usted sempre está ca lei. Non, ese é un delito. O sea, excavar nun xacemento é un delito, está tipificado no Código Civil como un delito. Como un delito. Iso tuvo as dúas vertientes. A positiva, que dou a conocer o Arioso, pero depois tuvo outra, entre os veciños e outra xente, que chegaba ali a nos enganchándonos por detrás, que levaban unha pedra, un hacha, cousas para a casa. Eso é terrible, Eso é terrible. Nun xacemento coller unha cousa, leválo para a túa casa e poñelo aí. Además é egoísta, coño. É egoísta, leválo ali é para que venga el amigo de non sei que e mira, isto é un hacha de la prehistoria. Non me jodas, home. Isto é disfrute de todos. Non, ese é un pouco o que estamos defendendo, non? Non sei se contestín a tua pregunta. É un rollome moito, perdón. A ver, eu quero engadir que con respecto ao vídeo de Manuel Gago sí que tuvo repercusión, porque eu naquela época estaba na oficina de turismo e coñecín o vídeo gracias a unha turista que me falou da Illa dos Mortos. O sea, repercusión sí. E tamén me dixo como podía acceder ao Areoso. Estou falando xa de anos atrás. Pero sí tuvo repercusión. E despois, por outro lado, que di Pablo Iglesias de que está outro lado, que queren ir ao Areoso e entonces masifícase para ver os xacementos. E ademais ese vídeo, o que se fixo a partir de aí, está tendo repercusión ou non? Sí, porque se está dando a coñecer todo o que se está descubrindo no illote. Tanto a nivel informativo como de coñecemento e como de todo. E como pensades vos que ten que ser o futuro do illote? Porque, obviamente, hai unha serie de agresións e, quero dicir, naturales, climáticas, que é casi unha conta atrás en determinados momentos, non? Que pensades vos? Como vos gustaría que fose o futuro dese illote en 10 anos? A ver, o futuro... A parte do museo. A ver, o futuro do Arioso, a min, nun país maravilloso, onde todos fóramos guapos cos ollos azules, como a min, o futuro sería que a xente chegara ali e desembarcara no muelle natural que se chama Laxe da Erva. É un muelle que é onde están, os que coñecedes un pouco, onde está a primeira excavación de Manolo Rei na playa que está anterior. É unha pedra que sale para fora, é un muelle natural, que desembarcara aí. E que unha persona, home ou muller, dame igual, do Concello da Arousa, que a recibira ali e lle dixera, mira, vamos a facer unha ruta turística polo Arioso. E vamos a enseñar o que se puxo aquí valor e o que se está traballando ou o que se traballou en todos os xacementos do Arioso. Eso sería o perfecto. Ademais, sería o lógico. Eso sería o lógico futuro do Arioso. E, naturalmente, as medidas das administracións para retrasar o deterioro do Arioso, que antes estuve falando con Moncho, non? Esa masificación indiscriminada de xente está acabando co Arioso. Que entendo perfectamente as explicacións profesionais que destes, que son verdad todas elas, pero o que está facendo a xente con esa masificación é acelerar o proceso. Nada máis que eso. Por tanto, o que temos que facer non se fixo que as catedrais recentemente. Bueno, pois o Arioso igual. Quero mir bañar ao Arioso. Cojonudo. Como que non se o Arioso está a disfrútenos? Que foro ten as playas do Arioso? Vallando previamente todo, poñendo carteles de que non se pode pisar as dunas, de que non se pode salir do que é o recinto da praia, ni se poden atracar os barcos polo tema do marisqueo, non?
que hai que respetar, que non te estamos olvidando do tema do marisqueo, e dá de comer a moitísima xente. Un dos medos, vou facer un inciso aquí, un dos medos que tiñamos nós cando empezamos a demandar a protección e a meter dentro do Parque das Illas Atlánticas, un dos medos que tiñamos, que despois cambiamos un pouco o chip, asesorados por outra xente de aquí de Santiago, amigos, bueno, non vou decir quen, porque ao mellor creo que un problema, dixeronme, mira, Pablo, tendes que ter cuidado cunha cousa, porque ao mellor esa xente que está gobernando poden vos dar un pouquiño, entre comillas, polo saco e meter efectivamente a Arousa, neste caso o Areoso, dentro do Parque das Illas Atlánticas. E despois, quen vai mariscar ali? Co que nos botarían en riba os mariñeiros da Arousa. Pero mira que en Cortegadas de marisquea, Xa, por eso, pero se se quere facer eso, e non contemplar, claro, e non contemplar esa moratoria, a maneira de eliminar un grano no cu que é Pandulleiros, o Concello e outros entes, era esa. Sí, querede protección dentro do Parque das Illas Atlánticas. Aí non marisca nin Dios. Non, o que decimos é que se se mete dentro do Parque das Illas Atlánticas ou doutro tipo de protección que hai, que se pode artillar, sempre que se contemple a moratoria nun mundo de crisis como vivimos agora, porque pensades que na Arousa non hai grandes revolucións como hubo nos anos 80 cando foi da crisis do Mexillón? Porque a maior parte da xente está no mar. E en que sea 20 euros, van ali 20 euros. E por van pola tarde botar a treita para tomar a caldeirada de fanecas ou o que sea. Vivimos nun sitio que, como digo xente por aí, os cataláns ou así, se non é perfecto, casi o é. Porque a propia natureza dá xa ti o que necesitas. Pero poden acabar con nós. Non falo xa dos depósitos de Ferrazo, esa bomba que nos puxaron aí no medio da ría, e todas estas cuestións que están aí pendientes como unha espada de Damocles, non? Por lo tanto, o que decimos e o que pretendemos é que ese impacto ambiental que está, que existe, pero da xente é tremendo, O da xente é tremendo. Eu non sei se viste desas fotos. En pleno mes de agosto, aquilo é tremendo. Que agora hai menos, sí, pero por os tipósteos que montamos. Ou porque Pandulleiros vai ali e desembarcamos e nos xogamos a cariña, porque ven un tío de 2 metros e che di, quen cojones eres ti para decirme a mí onde me teño que bañar? E digo, eu non che estou dicindo isto, estou che dicindo que o teu fillo está pisando a duna, e aí hai unha valla, e hai un cartel. Eu non che estou dicindo que non te bañes, estou che dicindo que o teu fillo anda da duna para arriba e para baixo, e pois collo aquele home de 2 metros pola man, e levo comigo, e enseñolle onde está o paleosuelo, e digo, ves isto que está aquí? Hai 20 anos, a área chegaba lá, eran 2 campos de fútbol de turba, agora xa non existe nada, está isto ao aire, os osos dos nosos antepasados probablemente ao aire, a ti paseche normal isto. Solamente por vir un domingo aquí a soltar os fillos como se foran animales. Que educación é esa que lle estamos dando aos nosos fillos? Ti queres que os teus netos conozcan o Areoso? Bueno, pois ese home 2 metros derrúmbase e di, ten razón usted. Eu non quero ter razón, eu que quero é que respetes isto. Non sei se respondí a tua pregunta. Rosa, como vedes desde o Concello ese futuro do Areoso? A ver, desde o Concello vémolo igual que eles, o que pasa é que tamén vemos o lado de que o Areoso non só pola mandome, sino pola climatoloxía, pois está descendendo. Pero bueno, o que queremos é retrasar ese proceso, coidalo ambientalmente, medioambientalmente e culturalmente, para que a xente o poida ver, o poida coñecer e poida falar dele directamente. Bueno, pois eu creo que a mesa foi moi interesante e imos dar paso entón a seguinte para non andar encima do tempo. Moitísimas grazas aos dous. Gracias a vos. Gracias a vos, expandida idea, que o Areoso é un ente vivo e hai que defendelo.
Vamos a seguir a orden que está no programa. Polo tanto, vai a ser a Directora Xeral de Patrimonio Cultural a que inicie esta fase final do encontro. De agradecerlle que este aquí. Bueno, eu penso que ela é voluntariosa en estes aspectos e, polo tanto, responsable de estar aquí, pero, polo tanto, non quere dicir que non lle agradezamos que ocupara parte da tarde dun venres e estar connosco. Polo tanto, moitas grazas. Grazas, moitas grazas, Iago. Boas tardes a todas e todos. Primeiro, lóxicamente, agradecer ao Consello da Cultura Galega a invitación a participar nesta xornada tan interesante do Guidoiro Areoso. Despois, lóxicamente, de todas as intervencións que xa se fixeron dende o punto de vista técnico, de investigación, dos afectados directamente, os responsables do ámbito local, a mí me gustaría dar unha visión un pouco máis normativa ou xurídica en relación con todo o que a problemática da protección, da conservación e da investigación do patrimonio arqueolóxico dentro do ámbito normativo que tenemos nos nestes momentos vixente e, lóxicamente, o ámbito normativo que vincula directamente toda acción e intervención por parte da Dirección Xeral. Se me permitides, entón, vou a facer unha procurarei breve reflexión sobre esta cuestión e despois, da intervención, lóxicamente, da outra participante, podemos entablar calquer tipo de cuestións. A protección xurídica do patrimonio arqueolóxico pola súa natureza, ten unha peculiaridade que lle otorga as características propias. Como é sabido, noso patrimonio e noso ordenamento xurídico administrativo, os principios de publicidade e seguridade son fundamentais e irrenunciables. Non deben sorprender as dificultades prácticas que isto entraña cando falamos dun patrimonio oculto ou semioculto como é o arqueolóxico, definido legalmente non pola súa caracterización histórico-artística, senón pola súa metodoloxía de investigación. En efecto, a Lei 8/95 de Patrimonio Cultural de Galicia define os xacementos arqueolóxicos como aquel elemento susceptible de ser estudado con metodoloxía arqueolóxica. Definición, con todo, que se revelou no noso e outros ordenamentos como realmente útil para a defensa do noso patrimonio cultural en coherencia coas cartas internacionais na materia e a especialización científica que o seu tratamento in situ require. Para o interesante tema que hoxe nos ocupa, antes de nada, convén aclarar que o planeamento de ordenación municipal da Illa de Arousa aparece identificado un elemento singular. Trátase da mámoa do Areoso, dentro dun solo cualificado como rústico de protección de patrimonio histórico e figurando un nivel de protección importante en canto só se permitirían labores de investigación segundo os permisos necesarios. A disposición adicional da nosa lei determina que todo elemento que figura nos catálogos vai a pasar a formar parte do inventario xeral do patrimonio cultural e, por tanto, debemos lembrar que o noso artigo 24 concibe que os bens inventariados son aqueles que merecen ser conservados. E, polo tanto, o artigo 54 da lei o que establece a necesidade de autorización administrativa como un mecanismo de protección para evitar precisamente a súa desaparición,
nas intervencións e actuacións sobre bens inventariados. Toda autorización concíbese como unha potestade de intervención previa sobre unha actividade pública ou privada co fin de sometela a un control anterior á súa execución que garanta a súa adecuación ao interese xeral. Neste caso, é o interese cultural do ben, o seu valor, produto e resultado dun proceso de patrimonialización que o fai merecente de ser precisamente conservado. A lei establece para os bens inventariados a garantía imperativa da súa conservación. Esta non se refire a mera e estricta conservación física, senón, ante todo e sobre todo, ao seu valor, o que lle fai merecente do recoñecemento por parte da comunidade cultural, da sociedade, que ve nel un elemento relevante para a súa identidade e para o seu proceso de configuración no tempo. Así, explicado o valor, compréndese que tamén para os elementos inventariados se entenda que existe un contorno de protección imprescindible para a lectura do mesmo e a súa preservación, estudo e interpretación. Na ciencia arqueolóxica falamos de que non é intelixible un ben arqueolóxico sen o seu rexistro ambiental. Non hai, por tanto, unha arqueoloxía sen arqueoloxía da paisaxe. Isto unido a que pola súa disposición física este pode prolongarse en estructuras aínda non afloradas en superficie e exixe unha cautela real e efectiva sobre todo o espazo. Plasmación territorial que é irrenunciable para o seu mantemento como valor digno de coidado e susceptible de posta en valor. A Lei de Patrimonio predica que todo ben de interese cultural debe de ser inventariado, que é inseparable, que este é inseparable, por tanto, do seu contorno. Isto consiste en defender que non existe unha conservación do valor cultural do ben inventariado sen unha cautela específica sobre todo o espazo circundante. Unha vez máis, a cautela ten aquí un significado específico vinculado á esencia arqueolóxica do ben. En efecto, non responde tanto a criterios de visibilidade do ben en si mesmo, tal como se entende en outros elementos como poden ser os arqueolóxicos ou os conxuntos monumentales, senón, sobre todo, en outros factores e parámetros. Do que se trata aquí é da configuración dun espazo cautelado que responda á naturaleza do ben que se preserva no chan, ás veces incluso por debaixo da cota do suelo. No caso dos elementos arqueolóxicos, isto ten particular relevancia porque a patrimonialización e patrimonialmente cautelado é un espazo notable de toda a superficie, no que poden aparecer novas estruturas que, a súa vez, determinarían un novo punto exterior sobre o que se contaría a distancia de protección. Considero, polo tanto, que na Dirección Xeral de Patrimonio contamos con ferramentas técnicas e xurídicas que nos permiten operar administrativamente sobre estes bens en busca precisamente da súa defensa e da súa protección. Non entro a falar, lóxicamente, porque xa o fixeron os interviñentes anteriores ao longo de toda esta jornada, sobre instrumentos ben administrativos, de investigación ou técnicos, non relacionados con todo o que é o tema das prospeccións e das sondaxes que se recollen tanto na lei como no decreto de actividade arqueolóxica. Aquí, os elementos se sabe onde están, se sabe onde se sitúan, con grau suficiente de coñecemento. Neste momento están sendo estudados e seguirán sendo estudados.
os resultados das investigacións que se están recollendo, documentando e ordenando para a súa posta a disposición da comunidade científica e da sociedade, en xeral, pois estánse traballando en elo. A maior amenaza, o dixeron aquí ao longo de todas estas xornadas, desta xornada, perdón, e todo ao longo de todas as intervencións, non é simplemente ou non é tanto unha acción antrópica sobre o xacemento arqueolóxico, sino que ten unha incidencia tremenda a acción da propia natureza, non? E, polo tanto, que o deber noso como Dirección Xeral é atender expresamente a reflexión científica sobre todos os riscos e sobre todas as amenazas que poden seguir actuando e, lóxicamente, poñer de cara ao futuro movimento, bueno, pois todas as intervencións que sexan posibles para evitar, lóxicamente, que este deterioro continúe sobre o guidoiro areoso. Bueno, grazas, veremos, bueno, pois eso, despois da intervención túa, que obxectivos poden terse cara ao futuro, obxectivos que algún dos que interveu con anterioridade a nós, xa puxo de manifesto, como pode ser unha monitorización regular e permanente do propio illote, control dos procesos erosivos, ou incluso, bueno, pois levarse a cabo futuras excavacións arqueolóxicas e de investigación. Bueno, grazas. Bueno, tócame a min unha intervención breve. Moitas cousas que se poden decir ou se pensaban decir están ditas. Non obstante, quero facer unha chamada para que entre no debate, se é posible, algunhas cuestións. En principio, a imaxe que se saca destes procesos coñecidos xa anteriormente, pero expostos hoxe sintéticamente, con moita eficiencia de imaxe, é que un traballo de investigación arqueolóxica deixa descoberto unhas estruturas moi significativas, moi singulares, que son parte que se incorporan de unha forma contundente á memoria colectiva. Por lo tanto, a capacidade de facer un relato e unha historia desta Illa dos Mortos. O que si é ben certo que durante xa na excavación arqueolóxica por cuestións de inclemencia ou ben a posterior resistencia ou non desas estruturas en ese ambiente entra en un proceso de pérdida de materialidade e, por lo tanto, de lectura, de imaxen e, por lo tanto, de lectura. Iso a min preocúpame. Eu non me quero poñer nas orígenes das reflexións dos pandulleiros e de Pablo Iglesias. Non, e moito menos. O que sí chámame a atención que no debate non saíran, e o reclamo, porque son especialistas, o reclamo cariñosa e efectivamente, como non podía ser de outra maneira, de que se analizasen ben cales son as formas de investigación arqueolóxica con metodoloxía arqueolóxica, por suposto, non invasivas. Eu penso que en ese aspecto hai xa un repertorio importante que está aí presente de ciencias e técnicas aplicadas que podían dar información non invasiva, desde unha práctica invasiva. Despois, tamén pareceme importante poñer outro punto de reflexión neste sentido.
está coñecido en parte porque foi aflorando por medios, digamos, derivados da climatoloxía ou estruturales, que tamén o quero decir de paso, como son as corrientes mariñas, a colonizacións e utilización da ría, etcétera, que tamén están aí para volver desequilibrar, pero volver a equilibrar o sistema, non? Por lo tanto, eu penso que é necesario tamén en conta no debate estas cuestións. A min pareceme importante que estes métodos non invasivos, que podemos relatarlos, todos os temos presentes, tamén deben de servirnos para definir o alcance deste xacimento que é máis de 4 ou 5 mamas. Por iso que esta quedou clarísimo. Pero si saber esa fertilidade que ten e que alcance ten en función dos estudios que xa se teñen de distintos niveis de marea en distintas etapas históricas, algunhas lonxanas, outras máis pertos. E en esa base, ver en que relación ten co resto dos illotes e establecer o que normalmente un ben de interés cultural a lei nos recorda e nos recomenda delimitar ese xacimento, ese sistema de xacimentos, ese conxunto de xacimentos que teñen unha unidade do todo inquebrantable e non descoñecida por todos nós. Por lo tanto, é necesario delimitar ben ese conxunto, ese sistema de xacimentos da Illa da Morte ou das Illas da Morte. E a súa vinculación, por lo tanto, e isto hai que agradecerlle a Pablo, toda unha vida en que en continuidade estuvo presente que os da Arousa, os da Illa da Arousa. Bueno, e por que esta delimitación? Porque, lóxicamente, xa remato, porque un sistema, un ben de interés cultural inmoble de orden territorial tan quebradizo, tan quebradizo en súa conservación e súa autopermanencia ou a permanencia posterior, debe de tener un plan de conservación preventiva urxente e que ordenarían moito tanto os usos como ordenaría tamén os estudios de investigación que se deben levar a cabo dentro de un proxecto que se derivaría ou se propoñería como proposta final por ese plan de especial de conservación preventiva urxente deste xacimento peculiar, singular, e que sería, ademais, de singularidade e modelo para outros eventos posibles, bueno, os acontecementos dese tipo cultural que están por exemplo, na illa, como se quedou claro, ou en outras partes da costa galega. E, por último, decir que en este plan de especial conservación preventiva, pois tamén ten que haber unhas propostas de promoción, como se debe difundir, como se debe estudiar, bueno, en fin, todas estas cuestiones quedarían. Non é unha panacea, un plan director ou un plan especial de reforma interior, un plan de ordenación deste tipo, pero, dende logo, é un elemento que todas as administraciones supoño que, se sentan a falar, se poñen de acordo. Porque hai unha incidencia que non nos esquezamos que tamén é de costas, non? En Madrid, a administración autonómica, a administración local, a administración provincial, que sí está tratando temas de patrimonio e este é enormemente importante. Despois deixo na palestra o tema de si é ou non convinte desde o punto de vista da unidade que conforma este sistema de illas do illote de Arousa co resto do Parque das Illas. Eu non teño un criterio, pero se iso ten unha unidade, pois gostaría saber discernir e aclarar desde este punto de unidade no todo se é parte ou non é parte. Nada máis. E ten agora a palabra Rebeca, que remataría esta mesa para dar entrada despois ao debate total. Gracias, Iago. A verdade é que eu non teño moito que aportar con respecto ao que se comentou, pero sí que me gustaría un pouco abrir o debate, que é un pouco un dos obxectivos desta xornada, e sobre todo poñer
o intentar poñer na mesa algúns puntos que creo que saíron ao longo da tarde e me parece que son de interese para ese debate. Non? Creo que Guidoiro Areoso é un exemplo moi significativo e por iso foi o que escollemos para iniciar os encontros monográficos co patrimonio que pon en marcha hoxe a sección, porque é un espazo singular, como vimos, que está suxeito a un proceso de deterioro moi importante que é común, como comentou Elías, a outros patrimonios. Entón, aínda que como patrimonio teña a súa singularidade, creo que tamén debe atenderse por este xeito, non? Pero, ademais, creo que o Illote é un dos sitios que seleccionamos para estes encontros porque nel se achegan vontades. E creo que eso se veu esta tarde. Se achegan vontades por parte da cidadanía, por parte das administracións públicas locais, regionais, e se achegan vontade por parte dos investigadores, que creo que están facendo un esforzo moi importante para, de xeito voluntario, ás veces, e ás veces no paraguas de proxectos e de determinadas institucións públicas, coñecer que está pasando en Areoso e un pouco ver cara a onde debemos ir. Non? Para min foi moi significativo algo que comentou Pablo Iglesias cando lle facía a pregunta dese o que se está facendo repercutiu no Illote, repercutiu positiva ou negativamente. Creo que foi importante o que comentou con respecto ao documental Illa dos Mortos. Para min, dentro do meu punto de vista, visto dende fora, supón un cambio de paradigma. Un cambio de paradigma entre o que el decía que facía ata ese momento, que era tapar o patrimonio, porque era o que lle dixeran que había que facer, frente a o que destapar o patrimonio e a partir de aí todos os procesos que se inician. Me parece moi interesante tanto que se vexa de xeito positivo que a través do coñecemento do patrimonio é unha das maneiras que polas que debemos apostar para a súa conservación e o proceso que se inicia a partir de eso pola súa banda e pola banda da Asociación Pandulleiros e, por suposto, do Concello, de traballo directo coa comunidade, explicando que hai ali, que se pode facer, que non se pode facer, e como se pode contribuir á conservación dese patrimonio. Para mí me parece un punto de inflexión moi importante. Entendo o que di sobre os museos, entendo a necesidade de cada comunidade de conservar no lugar os elementos patrimoniais que son propios. Non estou a favor da realización de museos en todos os lugares, porque ten a súa problemática, entre eles a conservación dos propios museos, o mantemento, etc. Pero sí me parece importante unha serie de aspectos que se comentaron, entre eles a proposta de Pandulleiros de ensinar o illote no illote, o sea, creo que é moi interesante. Pero tamén creo que é importante a proposta que fai Elías. É necesario, estamos vendo que ao longo da tarde, sobre todo na primeira parte, se ven actividades de xeito, máis ou menos colaborativas ou coparticipativas, pero realmente non hai un plan integral, como propoñía Iago, que aglutine todo isto e, sobre todo, que haxa un proxecto que implique a diferentes asentes, que implique as comunidades locais, os gobernos locais, as administracións públicas, as institucións de investigación, os investigadores, etc. E, dentro do meu punto de vista, habería que empezar por aí. Unha para cadar fondos para seguir traballando en pro da conservación do patrimonio de illote e, por suposto, para poñer en valor todo o que se está facendo ata o momento. E tamén me parece moi interesante o proxecto Guidoiro Digital. O sea, creo que un pouco apunta na liña que te comentabas de explorar vías ou técnicas para traballar non de maneira directa no illote,
creo que nese sentido se expuseron algunhas, non solamente a excavación arqueolóxica, sino todo o tema de levantamentos fotogramétricos, a reconstrucción 3D, a recuperación das fotografías, permite precisamente eso, non? Traballar co patrimonio da illa, do illote, sen estar incidindo directamente. E, bueno, creo que non teño nada máis que engadir, creo que a partir de aquí podemos empezar un debate. Eu creo que sería interesante que subiran, non? A mesa. A mesa, sí, pero a intendencia... Tedes que traer unha silla de man. Que pase. Manolo, que aquí traite unha silla. Pero cabemos. Sí, claro. Es una mesa cuadrada redonda. Es una mesa redonda cuadrada. Os daros o qué? Dame una llamada que te libres. Formas no invasivas de excavación. Comentaba el caballero. Sí, podedes contestar. Sí, no, eu quería só, seguindo a liña do que falou Iago do tema das técnicas sin contacto. Sei que había presentes algunhas, non? Sí, no, por engadir unha cousa, porque aparte do todo o tema da fotogrametría... É Manolo que ten que... Onde está Manolo? Ah, sí. É Manolo que ten que coordinarnos. Asubicado. No. Preguntei a Rebeca... É para que asuma responsabilidade, nada máis. No, só para decir que na última saída de setembro de 2014 fixemos tamén unha prospección xeofísica con unha técnica que se chama de gradiómetro. Vai sair agora publicados os resultados no mes de decembro, xa poñeremos a información no blog do Equilibrio Digital. Non atopamos novos xacementos. É unha técnica que a verdade non permite acadar moita profundidade do nivel actual da superficie. Entón, é posible que non sexa a técnica máis adecuada e que teñamos que explorar outras do tipo, bueno, tomografía, pero sí que identificamos, por exemplo, as sondaxes de Malo Rei, apareceran sen problema. Apareceu tamén o contorno do túmulo, o límite do túmulo da Mamo a 4, o que tamén pode darnos unha idea de ata onde chega ese xacemento en concreto. E esa técnica. Bon, foi a primeira, digamos, prospección xeofísica que se fixera no illote. Non, hai técnicas que están aí expresándose continuamente, por exemplo, para a definición do catastro, non? Que iso avanza, ou ben o descubrimento da rentabilidade geotécnica respecto á explotación de minas, grandes áreas e todo eso, non? Claro está, depois con prospección e tal, pero, bueno, eu penso que todas esas técnicas, en este caso, non? Que temos que definir hasta onde está o alcance desa unidade, non? Todo, non? Porque sabemos que hai elementos, que a illa, por suposto, pode ser, pero eu penso que debe haber un sistema un pouco máis completo que eso, por eso vou ben. Sí, pero eu, para abondar máis nisto, e por si... É que non só que por ahora estamos tendo claro é que a illa, coa pouca superficie que ten, en sí un xacemento. Creo que tratamos de expoñelo así. Pero non hai llave. O illote, o Areoso. É un, entre outros, da impresión. Claro, sí. Evidentemente non é un caso importante, pero non é excepcional, moito menos. Sería interesante, como falamos, buscar unha estrategia dende as distintas administracións para tratar casos como este, porque, por exemplo, fai nada, un rapaz que está aquí entre o público nos mostrou outro caso, dos que hai por toda Galicia e por todo o mundo. Temos, o sea, desde o punto de vista máis arqueolóxico, temos claro que neste caso o Areoso é en sí un xacemento completo. Que tamén estamos tendo bastante claro, sobre todo coas intervencións
que se están facendo neste último ano e co que xa se escavaron en anos anteriores, como é a secuencia xeral. A outra cosa que temos claro é que hai que excavar antes de que o mar leve as cousas, porque non hai outra maneira. Bueno, vamos a discutilo, non? Aí estou. Pues eso é o que nós pensamos, por lo menos, non sei se, eu creo que falo máis ou menos polo que temos falado, en nome do equipo que estuvemos aquí traballando nos últimos anos. Que temos claro que se o mar o leva, está destruído para sempre, igual que se vai a xente posacha. Eso está claro. A nivel arqueolóxico podemos chegarnos antes e recuperar. Evidentemente, sabemos que o proceso vai a ser máis progresivo, menos progresivo, dependendo das zonas do areoso, pero está claro que hai unhas zonas que se destruen antes, outras que vai a pasar máis adiante. Podemos intervir, planificar de algún xeito, ir rescatando esa información antes de que se perda. Un exemplo que vimos este ano foi con unha cista, que tratamos de que cando chegamos no 2013 estaba aí, con algún poida, incluso con algunha estrutura de apoio para a construción da propia cista. Agora, cando quisemos ir a documentala no 2015, estaba completamente no chan. Bueno, pois, esa actuación de rescate de información teríamos que haberla feito polo menos no 2013 ou antes, dese elemento que sabemos que se estaba destruindo. Non chegamos a tempo. Bueno, se alguén que... Claro. Sí. A ver, eu penso que estades todos así un pouco rendidos frente á natureza. O sea, non he visto aquí que falase de medidas de conservación. Se está facendo algún tipo de acción para conservar os restos que están agora, os que están descobertos, os que quedan por descubrir. Penso, vamos, por lo que vos presentaxedes, non se viu ningún tipo de acción de conservación, excepto algo que para mí é un pouco criticable, que é o muro que está posto ali diante dos dolmens. Non é que se esa criticable acción, eu criticaría o tipo de muro, porque parece que se está un sitio que é tan natural e que decides, que parece que está derretidos ante a natureza, sen embargo, poñedes ali un muro que penso que podría ser moito máis acorde para onde. Non coñezo o illote, pero dá a impresión de que se agora vou ali, o primeiro que me vai chamar a atención vai a ser ese muro. Por lo tanto, penso que esa é unha medida de conservación algo criticable. En calquera caso, a pregunta é, hai algún tipo de medidas de conservación pensadas para levar a cabo este... Si me permitides, contesto eu. Bueno, eu non diría que é algo criticable, eu diría que o muro é moi criticable. Pero realmente, no momento en que se fixo, foi no 2011, cando nos atopamos diante dunha situación sobrevida, é dicir, esa mámoa xa se coñecía desde moito antes, é certo que non se estaba facendo unha monitoraxe, e de repente chegamos ali e nos encontramos un dolmen nun estado de estabilidade moi precario. As lousas estaban a punto de caerse. As lousas que se veían, se non chegamos a facer algo, ese inverno terían caído, porque estaban colgadas no aire, literalmente. Entón, a única actuación cos técnicos que fomos, evidentemente non fomos con todos, e cos medios que hai ali, porque tamén tedes que ter en conta que traballar na illa é moi custoso. E moi custoso porque hai que ir en barco. Non se pode levar prácticamente maquinaria para traballar ali. Hai que facelo todo a man. Co cual, cos medios disponibles naquele momento, o que nos ofreceron directamente era construir ese muro. Ese muro que eu recoñezo que impacta moitísimo. Pero que, se vos fixastes, o mar sigue traballando, o mar, o muro polo de agora está aguantando, pero vai chegar un momento en que, se a evolución sigue así, vai acabar erosionando na súa base e vai acabar ou vencendo cara adiante ou vencendo cara atrás e derribando a mámoa. Eso é o futuro dese muro, literalmente. Co cual, polo de agora, está funcionando, pero non sabemos canto vai durar. Inda por riba, o mar sigue comendo polos laterais. Este ano xa entrou por un dos laterais, entrou cara a cámara e sigue lavando. A cámara está vaciada polo mar na súa metade. E ese vaciado fixo só en un ano, nun inverno, porque pola recuperación que fixemos a través de Guidoiro Digital, temos documentado que o ano anterior esa cámara estaba inteira.
e agora está baleirada na súa metade. Entón, realmente non hai moito que podamos facer. O sea, sei que é moi duro dicilo, pero Riazor vai desaparecer. O sea, é así. Por moito que os gobernos da Coruña se empeñen en botar area, si a dinámica actual sigue así, o máis probable é que a praia de Riazor desapareza. E isto, desgraciadamente, se a dinámica sigue así, que non ten por que ser. Igual resulta que agora a dinámica volve a xirar. Eu acabo de... Este ano en verán, en setembro, descubrín sorprendido que había outra vez moita area na zona oeste. Igual resulta que a dinámica cambia e empeza outra vez a depositarse. Pode ser. Pero iso é porque caiu a duna. Pero, claro, porque caeu a duna, pero igual a dinámica cambia. Eso non podemos saber. Pero, desgraciadamente, como as medidas de conservación que podemos facer nestes momentos é facer un seguimento constante e recuperar a información que poidamos e intentar excavar, na medida das posibilidades, os xacementos antes de que se destrúan. Excavalos non significa destruílos, é dicir, se nós excavásemos a mamo do perfil, poderíamos excavar e despois deixala ali. Deixala ali para que se poida ver ali e se en algún momento o mar a destrúe, podemos tomar a decisión de coller as lousas e remontala noutro punto da illa ou non sei. Son medidas que habería que valorar en cada momento. Prácticamente, eu creo que hai que facer iso, un seguimento constante. Vou pedir que as intervencións se sean así un pouco fluidas. Sí, perdón, que me estén demasiado. Bueno, pues voy a empezar. Incluso, a ver si puedo tocar 4 palos así rápidamente. Unha das cosas que comentei, que claro, un dos objetivos é saber que está pasando para poder facer unha predicción. Eu diría que ahora mismo, que acabas de decir, ahora eu non teño claro, pero logo penso que non sabemos como vai a evolucionar. Sabemos en que momento nos atopamos e de que tendencia vimos aproximadamente. En ese sentido, é o muro, e creo que, bueno, é unha medida de urgencia, podríamos decir, o IOT está en obras, ahora mesmo, pero evidentemente, como unha medida de defensa rígida, moi posiblemente nin ten unha vida útil ninguna, o ten unha vida útil demasiado prolongada, pero é unha medida de urgencia para proteger esa estructura. En ese sentido, creo que esa foi a intención, desde logo, non unha a longo plazo, bueno, vamos a aguantar un poquinho. Outras medidas que se me podían ocurrir, porque enlazando entonces un poquinho con que é o que vai a pasar, e antes, parece que deu, non sei, un pouco a sensación, a mellor, cando falaba contigo antes no intermedio, de que se minimizaba moito a acción antrópica. Bueno, creo que ahora mismo, y ya que se empezaron a tomar algunas medidas como ese organizamiento y la propia actividad, es muy posible que, bueno, ahora se empiece a reducir. Y yo, a verdad del proyecto, por lo que contastedes, hubo unos momentos de presión muchísimo mayor. Y evidentemente eso puede haber afectado. Pero también podía comentar muchos ejemplos de sistemas naturales que en caso desaparece a presión se regenera. Podría comentar os varios sistemas aquí en Galicia, Pantín, todo o sistema de Carnota, que foi simplemente cesar a acción antrópica e regenerarse por completo o sistema dunar. É dicir, teñen moita capacidade de regenerar, incluso dentro dun contexto netamente, podemos considerar, agresivo, de unha tasa de ascenso de 2,3 milímetros aproximadamente. En ese contexto se poden regenerar. Así que ahora, o mellor estamos todavía no tempo de resposta. Non sabemos que vai a pasar. E aí, unha das ideas era esa monitorización, ahora de alta frecuencia, para saber que fai. E aparte desa monitorización, logo falar coa xente que navega ali, que é o que coñece moi ben tamén, sin tanta medida, como funciona aquel. Pero necesitamos saber que é o que fai, por que se move e en resposta a que, senón, é imposible que podamos prever. Porque a situación que yo ves ahora mismo é que hai, sobre todo, hai unha perda neta de sedimento. Desaparecer. Noutros sistemas, o sistema pode entrar en circulación, ou teña un stock, queda almacenada en algún sitio que logo se recupera. Pero aquí aparentemente hai unha pérdida neta. E pola propia configuración que intentei mostrar antes, esos lóbulos que avanzan, ese sedimento se perde. Si ese sedimento se traslada e cae unha profundidade por debaixo da profundidade a que agora é capaz de recuperarlo, se perde cada o sistema. Entón, a cuestión é por que non entra máis. Cando a veces teño falado con algún, en un caso como este, cal sería a medida
enseñaría para protexelo o aporte de áridos. Sería, en principio, a única solución que uno podía asumir, sería o aporte de áridos. Pero eso es muy complicado, porque primero, ¿de dónde lo sacas? ¿Dónde vas a dragar? ¿Qué tipo de áridos vas a botar? E logo, antes de botarlos, tenemos que asegurar cómo se está moviendo. Para eso necesitamos todavía un poquillo máis de saber hacia dónde va. E non sería unha medida que eu recomendase así en principio, tampouco. Felipe, cada breve. Sí, a ver, eu quería intervir de feito para reforzar o que estaba dicindo antes Iñaki, porque, aínda que son que me decato da razón que tes, Moche, ao dicir que aínda temos que saber máis para saber hacia onde se move, eu creo que non podemos negar, ademais, algo que hoxe, esta tarde, creo que non estivo suficientemente presente, que é o cambio climático, o cambio global no que estamos metidos. Eu o que coñezo dos proxectos que están traballando en arqueoloxía litoral, en Irlanda, Escocia, o proxecto dos alemáns, e varias cousas máis nas que non me estenderei, están facendo predicións dramáticas sobre o impacto do nivel marino, non só nos saciamentos, senón de feito e de rebote sobre cousas que nos deberían de preocupar máis como cidadáns, que é o sistema de playas, o sistema turístico ou pesqueiro ou creado en redor ao actual sistema litoral. Entón, isto temos que terlo aquí moi presente. Desde este punto de vista, a min alegroume moito escoitar esta tarde a boa disposición da directora xeral a poñer en marcha un plan de monitorización, así o entendín en outras palabras, Mari Carmen, un plan de monitorización da illa. Penso que a illa non precisa isto, pero me parece que empeza a precisar medidas máis aló da monitorización. Monitorización sí, estudo sí, pero xa sabemos bastante. Esta tarde vimos aquí o que se soupo. E sobre isto, eu quero emplazar a mesa a pensar de unha forma moi rápida, porque creo que hai moi poucos minutos xa, pero ver cales serían realmente os diferentes medidas que habría que artellar nun plan integral e en que medida a excavación debería de formar parte desas medidas, porque creo, aquí quero romper unha lanza, os arqueólogos a veces tendemos a querer excavar demasiado, e por eso moitos de nós poñémonos moi coto a falar da excavación como remedio, pero hai momentos que a excavación ten que chegar. E aí creo que estamos na illa en presencia de unhos restos espectaculares, excepcionais, que hai que documentar antes de seguir perdendo. Terá que ser unha excavación de novos xeitos, é dicir, integrada, integrada nun plan moito máis amplo que considere outras accións, empezando pola monitorización e rematando pola participación activa do público e, ante todo, das comunidades no propio proceso de excavación. Ten que ser unha excavación orientada a xerar un conxunto de valores, de narrativas que acompañen precisamente o valor da illa e permitan dotar a esta de maior fortaleza. Pero a ausencia creo que está servida cos datos que esta tarde tedes mostrado. Eu simplemente vou meter no medio un montiño, simplemente por continuar no de Felipe, por facer unha alusión. Que cando antes aludía ao tema de que o vídeo tuviera moitas visitas, non é por o vídeo sí, é por o relato que ten a illa. É dicir, un vídeo de arqueoloxía en Galicia, por exemplo, o típica crónica do diario de excavación dunha excavación, ten alrededor de 180 visitas. Un vídeo exitoso, estou sempre falando en lingua galega, non en castelán. Un vídeo exitoso, por exemplo, o que fixemos un hai pouco na rede de Consiliencia sobre coas primeiras imaxes da rehabilitación da sauna de Castañoso, na Fonsagrada, ten alrededor de unhas 3.500 visitas. É un vídeo de éxito. En calquer país do mundo se dá conta de que o que estamos falando aí é dunha escala totalmente distinta que ten que ver co relato da illa e do que illa é. Entón, eu vou falar desde o punto de vista da comunicación e do marketing turístico e da construcción do destino. Que a illa teña unha conta atrás, desde o punto de vista turístico, un tesouro. Así de claro. Vou ser un pouco cínico, pero un tesouro. É dicir, desde o punto de vista de que a illa ten un final, ou non sabemos se o ten ou non, pero que pode terlo, eso, para a Illa da Arousa, é unha das mellores cousas que lle podría pasar a ese destino. Estou sendo un pouco provocador, pero... sí, estou sendo un pouco provocador no sentido de que a illa ten unha urxencia e crea unha narrativa alrededor desa urxencia. É dicir, que a xente se una para salvar algo, crea unha narrativa alrededor deso. E crea unha narrativa chea de valores moi positivos e moi interesantes para a illa. E despois, que eso se difunda
mentre se fai, crea unha idea da ciencia. E crea unha idea da ciencia para a xente e crea a axuda a construir un destino turístico en primeiro momento. Entón, podemos ver ser moi negativos contra algo que non podemos loitar, que é a transformación, as dinámicas de erosión ata illa, ou podemos verlas como unha oportunidade. Eso me refiero a referir. Gracias, Steven Spielberg, polo seu comentario. Vamos a ver, dúas cuestións. Unha, o que apuntaba ali o compañeiro, e outra, o que apuntaba a Moncho antes. Cando falamos do Areoso, temos que ter en conta varias cuestións que apuntaba antes con Moncho. Nos 20 últimos anos, esa masificación que antes falábamos, que nestes últimos 5 anos incrementouse por 1 millón, por decir unha barbaridade. A explicación é ben sinxela, O vídeo facillo o que fixo, efectivamente. Cínicamente, o que ti digas, moi ben. Pero a realidade cal é? A realidade é moito máis sinxela que o vídeo, que digo con todo o cariño e con todo o respeto. A realidade é moito máis sinxela. Nós, cando éramos rapaciños, en que íbamos ao Areoso? Íbamos no barco de papá ou de batán, non sei que, e aí íbamos 4 gatos ao Areoso, porque esta non podíamos ir moitos, porque ali pegaba o sol demasiado e quedabas moreno para toda a vida. Por tanto, a realidade do Areoso, esa masificación que é o que está facendo, insisto, ese daño enorme, ven nestes últimos 5, 7, 8 anos, donde todo o mundo ten o seu barco da 7ª lista e ali hai o desembarco padre. E, bueno, podes entrar na páxina de Pandulleiros, non estou cínicamente, como di Manolo, facendo propaganda de Pandulleiros. Entrada na páxina de Pandulleiros e vedes as fotos dos centros, incluso milleiros, de personas que ali hai. E Pandulleiros, insisto, non está en contra de que a xente se vai a bañar a maravilloso Areoso. Esas playas color turquesa que só faltan as palmeras. Non estamos en contra deso. Estamos dicindo que respeten o que puxo a Xunta ali, neste caso. Nós demandamos, somos críticos que a Xunta porque queremos que se faga máis. Pero si, a Xunta do Ambiente vallou aquelo, vallouse, pero non se respeta. Ali non é un carteliño, que xa hai anos que estamos dicindo a Xunta e ao patrimonio, que o poñemos Pandulleiros, facemos unha coleta pola Arousa, poñemos nós un carteliño que diga prohibido escavar, bajo pena de muerte non, bajo sanción, prohibido isto. Xa sei que a unha persona que chama Pandulleiros, eso de prohibir, sona fatal, pero é que non estamos educados e teñemos que educar. Esa é a función da administración pública, a de educarnos, por moitos votos que coste, non? Por tanto, o Areoso está realmente ahora en peligro, que é o que a incógnita que lanzaba Moncho, pero moi en perigo. E vamos a dar un dato. Hai solamente un ano, este verán pasado fixos un ano, había aproximadamente 8 metros de turba, con 1 metro de alto, 8 metros cuadrados. A turba xa desapareceu. Ese campo de fútbol de turba que había antes desa montaña de area que estaba debaixo do Palezuelo, desapareceu. Agora empezan a saber na zona máis estreita da isla, que é o que une a zona suroeste que a noroeste, nesa zona máis estreita, os bombos da batea que antes utilizaban os narcos para o tabaco. Bueno, tan pronto, eu non son geólogo, nin son especialista en nada. A miña experiencia está basada toda a vida. Teño 56 anos, toda a vida vivindo na illa e vendo a evolución do Areoso. Tan pronto, Moncho vai a dizer se é verdade ou é mentira ou se iso pode pasar. Tan pronto as mareas fagan o que teñen que facer, a súa labor, que é cortar por esa parte máis estreita o que é ese puente de conexión entre a zona sur e a zona norte e aísle a zona sur, a illa, nese caso, a zona sur co Pale Sur, eso vai desaparecer. A natureza é así. O sea, se estamos a esperar que por un efecto divino de non sei quen se vai a regenerar, de cantos anos estamos a falar? De canto? Na última marea grande que tuvemos ali na zona, un compañeiro máis eu fomos ali e dunha zona a outra medimos 1,60 m para chegar a marea dun lado a outro. Iso nunca visto.
Por que? Porque antes, na zona que dá ao sur, onde están a parte das mámoas que están tiradas, acordaste que falara Manolo daquelas mámoas que estaban tiradas, todo ese xacemento onde está o Paresuelo, iso todo estaba enterrado na area. Por tanto, esa protección desapareceu. Ao desaparecer esa protección, as mareas fan a súa labor. A natureza fai a súa labor e vai a cortar esa ponte de unión, a aislar a isla e o resto é area. Non é pedra como na zona sur. A zona sur ten moito máis aguante porque é terra queimada con pedra. E iso, bueno, aguantará outros 1000 anos. Pero a outra zona que é a donde está a duna, iso en pouco tempo desmontará ou desaparecerá por completo. Por tanto, se hai que emprender accións, xa, porque unha vez que se desconecte o que é as dúas islas ou os dúas extremos, efectivamente, vai desaparecer moitísimo xacemento. Home, eu non son adivino, pero presumiblemente nesas montañas onde está a duna, aí probablemente haxa mámoas aí debaixo. A orografía do terreno neses montículos que hai ali, igual hai mámoas, por que non? Por que non? Porque iso, se recordades nas fotos do ano 1960 a 1980, a zona sur tiña montículos, que é onde está ahora a mámoa, que é onde aparece esa mámoa que nós tanto tapamos e vos ben protexeron, porque non había outro medo, que había outro medio, había que protexela como fora, senón desaparecía. Esa é a realidade, non? Por tanto, nós dicimos que é urxentísimo. Eu non sei se botar area é prudente ou non é prudente. Botar area para que se protexa. Non, botar area ali onde había, onde o mar a quitou polo efecto do noso, de pisar a duna, vos sabedes, que vos vou a contar, que non se pade. Se a duna se pisa, se mata a erva, a duna desaparece. É o que falabas ti, trasládase. O que desaparezca a area é lógico. Na zona sur, cando baixo ao mar, ten moi pouquiño diámetro, o sea, moi pouquiño desnivel. Pero na zona norte, sí, na zona norte baixa o mar en picado. En picado, por iso desaparece a area. É lógico. Por iso a perde. Entón, como podemos axudar a natureza? Tendedes cos profesionales poñervos sello e retrasar esa desaparición para que teñamos tempo a estudialo, pois probablemente o mellor botando área, tapando onde esa zona máis estreita para que a natureza non faga a súa labor. Sigo ca liña que está levando Pablo. Evidentemente, eu non sei se aquela intervención como modelo de conservación que seguramente iba a dar motivo de modelo para outras intervencións en outros elementos dese conxunto paleoarqueolóxico, non? Que hai que chamarlo así, parte de outro máis amplio, non? Non sei se se reflexionou. Poño eso, por exemplo, a debatir, non? Non, por tanto, de criticar a feitura de como se foi ese muro, non, pero eu penso que esa reflexión tiña que haberse feito por a súa característica de singular e de exemplaridade por resto de protección. Entón, en ese esquema é o que quero poñerme. Eu estou moi acostumbrado a plantexar conservacións de aspectos de bens de interés cultural ou bens culturais de índole territorial. E esa experiencia tamén está aí. E eu penso que ten que poñerse en fricción e en fruición tamén con a experiencia que está a devenir, o que está sendo e a devenir no Aeros. A min pregúntome, eu quero saber como ciudadano, pero sobre todo como técnico metido en estos rollos, de si ese é a millor, si se acelera suficientemente en contra de outros procedimentos a conservación ou a protección dun elemento investigando con intervención arqueolóxica, digamos, tradicional. Non sei, pero me gustaría saberlo. E eu penso que tomar unha decisión do que se debe facer para seguir investigando ou non, tens que ter en conta isto. Entón, temos unha realidade moi interesante e moi importante. Hai unos importantísimos e interesantísimos estudios previos. E algúns deles contrastados con intervencións concretas e levantamentos, etcétera, etcétera, desde o punto de vista da comunicación hasta o punto de vista, digamos, da caracterización dos límites dun ben.
Bueno, pois esos informes previos eu penso que é documentación suficiente para establecer o que se sería ese plan estratégico, o plan especial de conservación preventiva, pero por preventiva non quere dicir que non se deixe facer algunhas actuacións de investigación, pero que non se pode facer sin facer esa jerarquía, ese crono e esa jerarquía de prioridades en investigación. A estas alturas non podemos ir aquí ou ir ali por a ausencia e o peligro que teñen, por suposto, pero a mellor por a importancia do coñecemento de cara a un futuro mediano ou maior avanzado, hai outras decisións. E iso é o que se debe de plantexar, non? De plantexarlo clarísimamente, porque hai, volvo a repetir, hai traballos voluntariosos de enorme rigor e con resultados extraordinarios como para poder xa facer unhas claves de cara a desenrolar ese plan de conservación preventiva urxente e de caracterización do xacimento e darlle, en consecuencia, como das propostas, a delimitación clara para a súa determinación de su ámbito e da súa contorna de protección e tramitar o expediente que lle corresponde de ben de interés cultural, que xa o é, pero que hai que saber hasta que alcance ten en si mesmo e no sistema. E eu penso que debíamos de centrarnos aquí, porque senón, bueno... Dúas orientacións, porque son as 8. Solo era unha frase... Non, porque nos pechan abaixo. Despois hai que facer un plan para sacarnos isto. Pois aquí por la ventana... Solo unha frase con respecto a isto. Eu estou totalmente de acordo, creo que un dos objetivos da xornada de hoxe é ese, pero que non se pode facer un plan especial con voluntarismo. Bueno, eso por suposto, claro. O digo por seguir un pouco o que se leva... Pero sí con voluntariosos. Con voluntariosos sí, pero con voluntarismo non. Quería preguntar yo... Pero eso tenemos que escuchar despois. Sí, sí. Pecho eu, sí. Eu só quería decir unha cousa moi rápida, porque Iago ten razón, hai que facer ese plan, pero eu iría un pasiño máis alá. E que neste momento é un sincero que a cantidad de estudos previos que están feitos. Se a Dirección Xeral de Patrimonio colle a toda a xente que estades na mesa e os pecha unha xornada, dúas xornadas inteiras, sacades dai o plan que hai que facer. E en breve, en moi pouco tempo, queda totalmente definido exactamente cal é a xerarquía das ríos, como se coordinan entre elas e como se pode facer o Sidoiro Areoso un plan propio do século XXI, que empece ca parte preventiva e ca monitorización e termine efectivamente co plan de comunicación e co plan de integración e na generación de valores adicionales. O facedes de verdade en 12 horas. O que vi esta tarde non me cabe a menor dúbida. Hai suficientes estudios previos para eso. É o que tedes que facer. Estás a falar do pliego de prescripcións técnicas do plan director, non? Sí. Pechas. Teño que pechar. Pero eu lle deixo pechar a Pablo. Querías pechar ti, Pablo. Deixolle pechar a Pablo Iglesias e quero lle facer unha matización. É máis xoven que o Pablo Iglesias de Ferrol, é máis... Más moderado que a mí, non? Non sei porque non o coñecín. É máis bello que o Pablo Iglesias ao que se refería a él. Bueno, pois é unha cousa, é un capital, é un patrimonial, é un valor intangible. Eso como era don Manuel Fraga a primeira vez que o visitei, non como pandulleiro, sino como organizador de encontros de embarcacións testimoniais. Pois mira, Pablo. Pola porta díxome, menudo nombre ten usted para pasear polo mundo. E dixo unha moita honra do Manuel. Non yo dixía por mal. Pablo, en agradecemento a aquela xornada tan bonita, aquela tarde, non, ali navegando e descubrindo por primeira vez eu, aunque xa o coñecía, administrativamente non te podes imaginar o que coñecía eso, pero físicamente non. En agradecemento a aquel día tan maravilloso, pecha ti este acto, de acordo? Veña. De acordo. Entón, eu non vou pechar o acto, eu que quería a palabra para preguntarle á autoridade que temos aquí
que eu move a cousa, vai a poñer os cartos para ir ali, que é o que están demandando. Claro. O Cortés non quito a valiente. Eu digo con todo o respeto e toda a educación, pero penso que debedes tamén comprometerse. Vostede falou do que coñece, da lei, perdónme moi ben, formidable, pero tamén debería de ver a importancia que creo que ve, que me parece usted unha persona inteligente e ve todo eso e que dirá, pois, bueno, pois isto hai que emprender actuacións. E, sobre todo, eso, non burocratizar, que é o que apuntaban por ali. O problema da xerería probablemente é que se burocratiza todo o mundo, non? E non quero pechar o ato, pero o ato tenho que pechar ya. Non, Pablo, pero sí podemos facer o compromiso que a directora aquí. A mellor cartos é máis difícil, pero algún se verá, supoño, non? Pero sí, levalo un día. Que é moi diplomático, como defendes. No. Espera, vou diplomático máis aló, pero debemos levalo un día ali, para darlle un paseíño. A ver, Iago, a ti non che quedou claro cando che levamos no Jaleón? No Jaleón, sí. Como somos nós? Uns tíos cojonudos, claro. Nós ponemos o corazón na mesa. O teu presidente daqui dixo unha vez, que tamén te escoitei, porque escoitei bastante historia de conferencias dela, aunque xa mariñeiro, gustaba moito a cultura. Dicía que por algún motivo o corazón está á esquerda e a carteira está á dereita. A xente da Arousa temos o corazón á esquerda, carteira non temos moito. Pero, en resumidas contas, claro que sí que estamos abertos a que veña usted, que conozca físicamente o sitio, que vexa realmente o que estamos demandando. Que non estamos demandando nada do outro mundo. Bueno, moitas gracias. A directora xeral pídolle que diga unhas palabriñas tamén antes de despedirnos. Bueno, nada, simplemente con respecto a exacto. Bueno, pues a contestación, non? Sí é certo que dende, bueno, pois dende a Dirección Xeral, aunque non sexa moi visible, hai, bueno, por parte dos técnicos que pertencen á mesma, un interés e unha preocupación constante. Vale. De feito, bueno, pois eu lles comentaba ao principio que, bueno, pois unha das intervencións que se fixo este ano foi, lóxicamente, bueno, pois con gran insistencia polo corpo técnico da propia Dirección Xeral, bueno, pois que querían, bueno, pois facer as sondaxes para continuar cos estudos, non? O que comentábamos antes de implicarnos en facer, bueno, pois un plan ou unha monitorización, pois non se descarta, por suposto, vale? Pois moitas grazas. Grazas. Bueno, pois damos por concluído esta primeira xornada monográfica sobre o patrimonio, anunciándolle que a seguinte seguramente será sobre o tema de turismo e Camiño de Santiago. Moitas gracias. Só unha cosa, moitas gracias a todos por vir, os que vides de Vila García, os que vides de Madrid, os que vides de aquí. E os asistentes. Nos vimos na Arousa, de Vila García.